Ben, pois ahora sí, vamos a dar comenzo con este retraso a sesión ordinaria deste pleno do 29 de setembro, que ten, entre outros, os seguintes puntos de orden do día. Na actividade de control, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria, así mesmo dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno Local por delegación desde a última sesión plenaria. Expediente 1082/2025 da acción de conta do período medio de pago e morosidade do segundo trimestre de 2025. Expediente 2445/2025 da acción da conta da execución do orzamento do segundo trimestre de 2025. Expediente 573/2024 da acción de conta das subvencións solicitadas e concedidas pola Diputación de Pontevedra Plan máis Provincia 2025 da liña 2. Expediente 1756/2023 da acción de conta de integración da concelleira María López Prieto no Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Expediente 2767/2025 da acción de conta da modificación das delegacións para o exercicio de atribucións a favor de concelleiros, concelleiras. Expediente 2766/2025 da acción de conta do nomeamento da concelleira María López Prieto como membro da Xunta de Goberno Local. Expediente 2292/2025 relacionado do 332/2022 da acción de conta da aprobación do alleamento do ben patrimonial por venda directa de desafectación do sobrante do camiño público na Avenida de Portugal. Pasamos, polo tanto, á parte resolutiva, que ten os seguintes puntos da orde do día. En primeiro lugar, a aprobación das actas das sesións anteriores. Temos dúas, acta do 30/6/25 e acta do 28/7/25. Non sei se teñen algún comentario que facer ao respecto. Se non, procedemos á súa votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, expediente 2994/2025, ditamen sobre a modificación de dedicación parcial a favor da Concellería Delegada de Promoción Económica e Turismo. Como ben explicaba na comisión... Antes de dar paso ao debate do punto, cedo a palabra ao señor secretario para dar lectura do dictamen da Comisión Informativa. Bueno, na Comisión Informativa Xeral, celebrado o día de hoxe, ditaminouse con 4 votos a favor do partido do PSOE e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do BNG, a modificación de dedicación parcial a favor da Concelleira Delegada de Promoción Económica e Turismo. Moi ben, moitas gracias. Pois, tal como acaba de dar lectura o señor secretario, se propón un cambio na dedicación parcial que hasta ahora exercía o concelleiro de Deportes e Asuntos Sociais e pasaría a exercer esta dedicación parcial nas mesmas condicións de dedicación e nas mesmas condicións económicas que a todo agora a favor da Concelleira Delegada de Promoción Económica e Turismo, de tal xeito que o actual concelleiro de Deportes e Asuntos Sociais pasará a participar nos organismos e, polo tanto, cobrar dietas por participación neses organismos, tales como Xunta de Goberno Local, Comisións Informativas e de Contas e Pleno. E é o que traemos a debatir en este punto. Algúna intervención? No, sí, perdón, señor González. Ben, boas tardes a todas e todos. Pois, indicar que dentro do Grupo Municipal de Esquerda Unida vamos a votar en contra desta proposta. Somos conscientes que non deixa de ser unha redistribución do salario, da dedicación con salario, pero dentro do noso Grupo Municipal consideramos que a día de hoxe non serán as circunstancias nin para que moitos dos membros deste goberno estean cobrando os salarios que están cobrando, porque consideramos que nos están axustando ao traballo que están realizando nestes 2 últimos anos, co cual, en consecuencia con eso, vamos a votar en contra desta proposta. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiva. Sí, gracias por concederme a palabra. Bueno, pois nós, na mesma línea, pero por distintos motivos que Esquerda Unida, algúns coincidentes, temos que ser coherentes con a nosa postura inicial cando se debatiron os sueldos, as dedicacións, e nós daquela abogábamos por reducir os soldos e tamén as dedicacións, e hoxe non vai a ser distinto. Esa redistribución
a verdade é que non nos encaixa moito e non encontramos moito sentido e nos preguntamos se agora o concelleiro de Deportes, Francisco Parada, non vai a desarrollar súas funcións como estaba desarrollando, xa que non vai a cobrar, e que pasaba cando vostede asumía a carteira, digámoslo así, de turismo. Que significa? Que vostede non estaba levando a cabo e agora ten que delegala. Co cal, pero principalmente por as razóns que escribimos ao principio, e sobre todo por ser coherentes, vamos a votar en contra desta proposta. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Ao respecto, sí, señor Noia. Bueno, nós xa fomos moi críticos co que foron os soldos adxudicados. Non creemos que, ou seguimos vendo, que hai unha diferencia moi grande entre o que, digamos, en como se leva a cabo o goberno hasta a data de agora. Non se ve que houbera ninguna melloría e, por lo tanto, vamos a votar en contra tamén desta acción. Pois teño que recoñecer unha sorpresa, por algún dos presentes me dixo non fai moito que se iban a abster e que non se iban a votar en contra, e resulta que hoxe veñen aquí e votan en contra. Bueno, pois a verdad que non sei a que temos que atender. O de Esquerda Unida me sorprende porque precisamente o acordo que tiñamos acadado con eles exactamente o mesmo, e resulta que o que valía fai 2 anos agora parece ser que non lles vale. Falan de dedicación parcial, bueno, que este é un debate sempiterno e me parece bastante floxo, bastante ridículo. Que se diga que non se está axustando as condicións e que non se pode e non se dan as circunstancias cando a compañeira María López acabase de incorporar e vai levar as delegacións de promoción económica de turismo, pois a verdade que é unha sorpresa. Curiosamente, ademais, sorprende porque estamos a facer unha defensa da política, os veciños cada vez nos exixen máis, os veciños cada vez nos piden máis responsabilidades, os veciños cada vez nos piden máis xuntanzas e nos piden máis participación, pero iso sí, queremos políticos que se dediquen á vida municipal, pero que non teñan nin tempo, nin capacidade, nin, polo tanto, compensación por realizar esta actividade, que moitos deles, menos os que estamos liberados na totalidade, pois a verdade teñen que compaxinar un traballo e unha actividade profesional con isto. Entendo que por unha cuestión económica non é, porque resulta que cobra máis alguén que participa, que cobra dietas, que alguén que ten unha dedicación parcial, e cando queiran lles damos as contas. Cobra máis alguén de dedicación, alguén que cobra por dieta, por asistencia a órganos, que alguén con dedicación parcial, que estamos a falar dunha dedicación parcial dun 20%, con un salario de 600 e pouco euros mes. Non sei que pensan vostedes da política, e desde logo me gustaría saber se estuveran no goberno que é o que opinarían, porque estou convencido que opinarían totalmente diferentes, pero que resulta que moitos de vostedes na oposición cobran casi prácticamente igual que un compañeiro de goberno que teña unha dedicación parcial do 20%. Pero diso non decimos nada. E tamén podemos xustificar económicamente eses datos. E un compañeiro ou compañeira da oposición que eu estou totalmente de acordo que cobren, e a poder ser que cobraran máis, estou totalmente de acordo, porque a política merece dedicación, merece tempo, e lóxicamente merece unha retribución económica, pero hai moitos meses donde na participación por comisións de informativas de contas e plenos, pois algúns de vostedes cobran prácticamente o mesmo que alguén de unha dedicación parcial. E cando queiran, sacamos e facemos públicas os cobros de cada un de vostedes. De tal xeito que, sinceramente, é un pataleo. Isto é un pataleo político. E como vostedes tomaron a decisión de que os membros do goberno pois temos que estar aquí por amor al arte, pois así está. Insisto, me chama moita atención onde goberna o PP, Esquerda Unida e BNG, cales son os soldos que teñen os concelleiros e concelleiras de cada un destes partidos, pero claro, no grave somos diferentes. A coherencia dos partidos políticos que aquí se sentan neste pleno brilla moito pola súa ausencia, pero moito.
porque hai que ver o que cobran en concellos onde goberna o PP, hai que ver en concellos onde cobran onde goberna o BNG, e, bueno, creo que Esquerda Unida pois non goberna ningún concello, e hasta non sei se forma parte de algún goberno, pero estou convencido que están cobrando exactamente o que nós estamos defendendo, porque, como digo, cambia moito a visión. Moito ou pouco, bueno, pois é un debate, como eu sempre lles dixen, bastante absurdo, bastante ridículo, e apelamos ao populismo. Apelamos ao populismo e parece que algúns veciños, porque eu este debate fai anos que o pechamos, eu me acordo perfectamente, ningún de vostedes estaba presente, pero me acordo perfectamente como desde o goberno, nunha reunión na Casa da Cultura onde había máis de 200 veciños e veciñas do pueblo, se falaba precisamente dos salarios, e aí non tuvemos ningún reparo en amosar o que cobraba cada un. E ningún problema houve cos veciños e veciñas que estaban presentes, pero ningún problema. Eu creo que todo o mundo entende que cando se exerce unha actividade que é complementaria, pois hai que retribuíla. Así se fan monitores de deporte, así se fan monitores de outras actividades, e calqueira de vostedes seguramente en calquera outra actividade pois farán o mismo. Creo que é un populismo barato, que eu, desde logo, nunca, en calquer posición na que me atope políticamente vou apoiar, e creo que a dignidade da actividade política ten que estar por riba destes debates populistas. Respecto ao señor Noia, me sorprende, vostede díxome abaixo que non iban a ter ningún problema, que se as condicións eran exactamente as mesmas, que seguramente non votarían a favor, pero que se iban a abster. Como comprenderá, a partir de día de hoxe, dificilmente vamos a poder confiar na súa palabra. Isto dixo vostede na sala de xuntas. Lembrome perfectamente. Eu expliquei, igual que eu expliquei aos outros, e díxome que, estando as mesmas condicións que estaban na parte anterior, que non iban a ter ningún problema, que seguramente non votarían a favor, pero que se iban a abster. Bueno, as palabras levas ao vento. Pero, bueno, non hai problema. Reformularemos esta situación e se pasará a cobrar por dietas de asistencia a órganos, e a mellor incluso económicamente compensa moito máis. En ese sentido non vamos a ter maior inconvinte. Por suerte, as actas dos plenos quedan registradas, quedan gravadas, e daqui a uns anos seguramente todos as recuperaremos para poñernos ante o espello de cada un dos que aquí a pretenden. Vamos a vir un pequeno turno de intervencións e procedemos a votar. Señor Otero. Sí, ben, vamos a ver. Creo que quedou claro que nós o debate, xa temos máis que superado o debate dos salarios por ejercer a política, porque, de feito, se non hubiéramos feito o que fixemos. Pero creo que tamén recorda vostede que o ano pasado, na negociación dos orzamentos en agosto, principios de agosto do 2024, lle dixemos que unha das liñas vermellas, vendo o traballo que se estaba efectuando no último ano, era a reducción salarial. Unha reducción. Se non falábamos xa de eliminación, senón de reducción. E o que pasou durante este último ano, por ben reafirmando a nosa petición, porque vostede naquele día dicía, e así despois nós facemos as cousas ben, vamos a subir o sueldo? Pois posiblemente. Pero que non, o que están justificando é que hai que baixalo. Co cual, vostede poñía o exemplo da Casa da Cultura, de que un veciño, é que nos está dando razón, o sea, un veciño dicía que se o alcalde traballa, pois, cobra pouco, o sueldo pode ser pouco, porque se traballa, pois pode ser pouco. Pois queda justificado que o traballo que estamos levando, que vemos e que levamos denunciando durante estes 2 últimos anos, pois demostra que non está justificando o salario. Se fora unha empresa privada, quizás estaría na calle. Co cual, creo que na nosa sí que somos coherentes. Por qué? Porque nós fixemos unha proposta no 2023 para que reducíramos salarios e traballasen, e, visto, ainda tíamos que haber reducido máis. E agora é onde estamos poñendo arriba da mesa esa cuestión, co cual non vamos a entrar en ninguna modificación de salariales se non se inclúe unha modificación de rebaixa salarial, porque que non merecen o salario que teñen agora. Non digo que non teñan que cobrar, claro que hai que cobrar. Está máis que superado ese debate, por a nosa parte polo menos. Pero, lógicamente, na xusta medida. E poñer números na calle, porque, lógicamente, a transparencia indica que esos números teñen que estarse na rúa. Non sei por que non están. Todo o mundo ten que saber o que cobramos todos.
Todos. E igual se sorprende. Nada máis. Señor Noia. Vamos a ver. No BNG o que eu creo que dixen claramente é que nunca nos íbamos a opoñer a ninguna obra necesaria para este povo. Sobre o tema da modificación salarial, acaba de decir Esquerda Unida máis ou menos o que nos levamos dicindo desde o principio. Eu creo que non se merece, traballen para propoñer, dentro dun mes volvan a propoñer, pero que se vexa o traballo diario, nada máis, porque es que hasta ahora non se ve. E volvo a propoñer o no pleno que ven. E falamos. Gracias. Señor Noia, volvo a dicir o mismo. Vostede máis eu tuvemos unha reunión na sala de xuntas. Falamos de varios temas. Dous deles, que xa me vai sorprender o que van a votar. Dixenlle, mira, por certo, ao pleno deste mes vai a incorporación dos cartos para o IBE da compra do terreno de Teniente Domínguez contra o remanente de tesorería, e vai a ir un cambio na proposta de dedicación parcial, donde vamos a cambiar a dedicación parcial de Quito a favor de María López, co mismo porcentaxe de dedicación e co mismo coste económico, o mesmo. E Quito Parada pasará a cobrar dietas por asistencia a órganos exactamente igual que estaba facendo Santiago Meis. A súa resposta a isto foi: se as condicións son as mesmas que se estaban levando a cabo durante estes últimos meses, pola nosa parte non vai haber problema. Seguramente non votamos a favor, pero nos vamos a abster. Estas foron as súas palabras textuales. Polo tanto, se vostede di iso, eu dou por feito que hoxe neste punto se van a abster. Teño que decir que me sorprende. Pero, bueno, tamén é importante aprender. Polo tanto, como comprenderá, non sei se vai ser necesario gravar as xuntanzas que temos entre o BNG e o PSOE, porque, desde logo, un queda moi descolocado con este anuncio de que votan en contra. Eu confiei na súa palabra. E iso foi no máis alá de fai 10 días. Estábamos os dous na sala de xuntas. Respecto ao que comenta o voceiro de Esquerda Unida, non vou entrar en moito máis debate, pero creo que vostedes estánse arrogando un traballo que, lóxicamente, poden facer porque temos minoría. E estánse confundindo en un concepto. Aquí lle podo garantir que os 8 compañeros e compañeras que formamos o goberno estamos traballando. Non saben vostedes as horas que lle estamos dedicando a isto. Outra cousa son os resultados, pero os resultados se valorarán nas eleccións de maio de 2027 e todos aqueles veciños e veciñas que non estén de acordo cos resultados pois votarán e votarán en conciencia. Un salario se valora en base aos resultados? Non. Un salario se valora en base ao traballo. Porque calquer traballador que traballe, por poñer un exemplo, nunha fábrica, cobra un salario por facer un traballo X horas. Ese traballador é culpable de que esa fábrica, esa industria, en un ano teña resultados negativos ou non teña beneficios ou teña menos beneficios. Dependerá de moitas circunstancias, pero mentras el vai a traballar ou ela vai a traballar pola mañán e fiche, lóxicamente podrá chegar un momento que en base aos resultados pois a empresa poda pechar ou poda facer un ERE ou un ERTE. Sí, pode despedir o traballador, pero posiblemente polos resultados, non polo traballo que está exercendo, porque mentras fai ese traballo hai que pagarlle a nómina. Pois isto é o mesmo. Mentras estamos desenvolvendo este traballo horas e horas e horas, merecemos unha compensación económica. E vostedes o que pretendían, curiosamente, é, por exemplo, no caso do alcalde, falando de min, que volva a cobrar o mesmo que cobraba en 2007. En 2007, é dicir, cando entrín aquí de alcalde cobraba 39.000 e pico euros brutos e agora vostedes propoñen 40.000. Eso foi o que puxeron por escrito nas xuntanzas do ano pasado. E eu xa lles digo aquí públicamente, non negocio eso.
teño a miña dignidade e estou moi convencido ética, moral e políticamente que o soldo que cobro non pido máis, pero que o soldo que cobro teño moi ben merecido, porque ningún de vostedes imagina a responsabilidade que como alcalde asumo cada vez que firmo un papel. Solamente pola responsabilidade merece un político de goberno cobrar. Non son vostedes conscientes deso. Polo tanto, xa yo digo públicamente hoxe aquí que ademais vai recoller e queda recollido en acta. Si calquer condición de Esquerda Unida para chegar a calquer tipo de acordo pasa por revisar os salarios deste mandato en este goberno, xa lles digo que non. Eu teño máis dignidade que eso. Antes me vou para casa. Miren o que lle digo. Pero eu cobro un salario que me merezco e cobro 50.000 euros brutos o ano. Brutos o ano. Non estou disposto a rebaixar ni un céntimo. Cando podría cobrar por lei 58.000. Non vou a facer. E os meus compañeros e compañeras tampouco. Son moi consciente do que traballan, das horas que lle dedican, do esforzo e da responsabilidade que significa aquí estar aquí traballado. E porque algúns decidan que un político cobra moito que debe cobrar, e por que 40 e non 20? E xa cobramos menos que moitos dos peóns e moitos dos traballadores e traballadoras que están ao cargo noso. Porque ademais lle quero dicir que, por certo, como alcalde, coa máxima responsabilidade deste concello, non son o traballador que máis cobra. Hai varios, non un, hai varios traballadores e traballadoras que cobran máis que a min, que ben pagado está, eu iso non vou a discutir. Ahora, desde logo, por menos, non, porque un tamén ten unha dignidade. E discursos populistas como que vostede hoxe traslada aquí fan que realmente a imaxe da política dos políticos cada vez este en peor imaxe. Pero non vai pasar nada, nós seguiremos traballando e en maio de 2027 xa veremos o que pasa, que ao fin e ao cabo creo que os partidos políticos, polo menos o Grupo Municipal Socialista, o que lle importa non é o día de hoxe, o que lle importa é o día de maio do 27, cando os veciños e veciñas teñen o poder que lle dá a democracia, que é o voto. Debatido este punto, por lo tanto, procedemos á súa votación. Expediente 2994/2025, modificación de dedicación parcial a favor da Concelleira Delegada de Promoción Económica e Turismo. Votos a favor, abstencións, en contra, queda rexeitada. Pasamos ao expediente o punto número 2, expediente 2994/2025, dictamen sobre a modificación de dedicación, expediente 2552/2025, conta xeral 2024. Como ben saben, o procedimento sempre nos leva en esta conta, no que corresponde ao expediente da conta xeral, a un procedimento, digamos, diferente ao común. Primeiro se leva a comisión, se aproba nesa comisión, se fai unha exposición pública e finalmente se trai a conta xeral a aprobación por parte do Pleno, porque ademais remata ahora o plazo para presentala, de tal xeito que teremos hoxe aquí. Non sei se teñen algunha intervención que facer en este punto, se non, procedemos á súa votación. Ben, pois votamos entonces este expediente 2552/2025, conta xeral 2024. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por maioría. Pasamos agora ao punto número 4, expediente 3031/2025, ditamen de modificación orzamentaria por suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería. Modificación de crédito 40/2025. Por certo, antes non lle din a palabra ao señor secretario para a conta xeral, pero, bueno, xa estaba a comisión de contas feita. Vale. Nada, aclarar no punto anterior da conta xeral que non houve ningún tipo de alegacións, polo tanto, aprobada queda. Si ora cedo a palabra ao señor secretario para dar conta do dictamen da comisión informativa. Na Comisión de Economía celebrada o día de hoxe, ditaminouse con 4 votos a favor do PSOE e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e unha do Bloque Nacionalista Galego, a modificación orzamentaria por suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería, modificación 44/2025. Moi ben, pois como
ben se explicaba xa na comisión e agora acaban de escoitar, traemos aquí a incorporación de 94.500 euros para complementar o IBI e o expediente da compra do terreno de Teniente Domínguez que vai ser dedicado a vivenda social. Isto se fai contra o remanente líquido de tesorería incorporando este importe e, polo tanto, coa respectiva modificación de crédito. Señor Otero. Sí, nada, indicar que vamos a apoiar a proposta e agardamos que, bueno, que se efectúe a compra do terreo canto antes para que sexa a construción da vivenda sexa unha realidade o máis axiña posible. Nada máis. Moi ben. Alguna intervención máis? Señor Noia. Estamos a falar de unha modificación de crédito porque quedou atrás o IBE, non? Estamos falando disso. Ben, o BNG nunca vai opoñerse a compra de terreos para vivendas sociais, o dixemos antes, pero tampouco podemos estar a votar favorablemente ás xestións que se traducen en perdas de tempo e traballo das persoas que xa de por sí están saturadas diariamente. Cando calquera de nós vai comprar ou vender un terreo do que se asegura previamente é de si ten ou non impostos ou cargas ou IBES ou o que sexa que poida dar lugar a sobrecostes. Sempre que vostedes fixeron ou pretenderon facer algunha adquisición, sempre foi con problemas dun tipo ou do outro. Lembro, por exemplo, do parking de poucas prazas de Alexandre Bóveda, que ainda está aí, non sabemos se funciona, se non funciona, se é do Concello, se non é, está no aire, en fin, e outras moitas cousas. En todo caso, para que se faga a modificación de crédito e a compra vaya pa diante e para non premiar con voto favorable quen vive permanentemente na improvisación, absterémonos. Moi ben, moitas gracias. Unha intervención máis. Bueno, decir antes de votar a raíz do que acaba de dicir o señor Noia do BNG, pois mire, dá casualidade de que poucas compras de terreo se ten feito polo Concello nos anos, ou unhas cuantas, pero o que sí quero decir é que nos últimos 8 anos e lle diría máis, nos últimos 12 anos de goberno deste Grupo Municipal de Socialista, creo que nunca na historia en tan pouco espacio de tempo se incorporou tanto patrimonio ao Concello do Grove. Nunca se incorporou tanto patrimonio, se sorprende. E temos comprado terrenos de diferente natureza, inmobles de diferente natureza, e cada un deles con unha causística fiscal diferente. Polo tanto, non é tan sorprendente que isto ocurra así. Procedemos, polo tanto, á votación. Votamos o expediente 3031/2025, modificación orzamentaria por suplemento de crédito financiado co remanente líquido de tesorería. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Pasamos agora ao punto número 5. Expediente 3058/2025, ditamen da modificación orzamentaria, suplemento de crédito financiado con novos ou maiores ingresos, modificación de crédito 45/2025. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa de Economía celebrada no día de hoxe, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do BNG, ditaminouse favorablemente a modificación orzamentaria e suplemento de crédito financiado con novos ou maiores ingresos, modificación 45/2025. Moi ben, moitas gracias. Pois, tal como se recolle no expediente, presentamos incorporación do extra do PIE, concretamente o importe da regularización do PIE correspondente ao exercicio 2023. Tiñamos moitas dúdas ao longo de todo este ano da cantidade extra do PIE que se podría incorporar. En algúns fontes ou con algunha información, incluso o importe que nos manexábamos desde o goberno era superior ao que se trae hoxe día aquí a esta modificación de crédito a través do decreto do goberno, porque como ben sabemos non están aprobados os orzamentos xerais do Estado, polo tanto non se está regulando que se pode facer coa cantidade da PIE, pois traemos esta proposta. Unha proposta 100% técnica, unha proposta que nos trasladan desde intervención para complementar os saldos
e o crédito de diferentes áreas de gasto que, como ven vostedes, teñen no expediente, permitirán reducir o exceso de gasto que por diferentes causas hai en varias materias, entre elas o incremento do custe de Sogama e non ter o incremento da taxa do lixo, incremento de costes en servicios sociais vellos tempos, en aportacións a mancomunidades alnés que non estaban previstas ao inicio do exercicio, en gastos de mantemento e conservacións de colexios e en educación en xeral e outros gastos xerais das diferentes partidas de crédito. Polo tanto, facemos esta incorporación de 215.000 euros, concretamente 210.000 números redondos. Alguna intervención? Procedemos, polo tanto, a súa votación. Expediente 3058/2025. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por maioría. Pasamos agora a tratar o punto número 6, expediente 1715/2022, ditamen da aprobación definitiva da ordenanza reguladora de actividade de ocupación de terreo de uso público con mesas e outro mobiliario. Cedo a palabra ao señor secretario. A Comisión Informativa Xeral celebrado no día de hoxe ditaminouse favorablemente a aprobación definitiva da ordenanza reguladora da actividade de ocupación de terreos de uso público con mesas e outro mobiliario, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas gracias. Como ben saben, traemos aquí a aprobación definitiva da ordenanza que todos conocemos como ordenanza de terrazas. Se tiñan presentado unha serie de alegacións que despois dos informes de urbanismo e de secretaría se estiman parcialmente algunhas delas, en outras se rexeitan, polo tanto damos cumplimento ao expediente de tal xeito que coa votación de hoxe atendemos a proposta do informe, como digo, tanto técnico como xurídico que consta no expediente e procederíamos á aprobación definitiva desta ordenanza. Non sei se hai algunha intervención, señor Otero. Nada, simplemente alegrarnos de que por fin, despois dos escollos que houbo para solventar as alegacións, que chegue aquí a modificación da ordenanza actual por esta nova, e agardemos que sexa unha arma de convivencia entre a veciñanza e os negocios, e que tamén sirva para, dunha vez por todas, regular todas as terrazas e crear un censo que poidan pagar a súa tasa correspondiente, porque temos constancia de que hai terrazas que incluso non están pagando a tasa que corresponde. Entón, agardamos que a raíz desto xa se comece a executar e a poñer orden en este aspecto, nada máis. Moi ben. Alguna intervención máis, se non procedemos a súa votación? Ben, procedemos, polo tanto, a votar o punto número 6, expediente 1715/2022, aprobación definitiva ordenanza reguladora de actividade de ocupación de terreo de uso público con mesas e outro mobiliario. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos, polo tanto, ao punto número 7, expediente 2639/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para a posta en marcha dun programa municipal de cesión temporal de solares privados a cambio do seu mantemento e uso comunitario. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral, celebrada no día de hoxe, ditaminouse con 2 votos a favor de Esquerda Unida e 7 abstencións, 2 do Partido Popular, 4 do Partido Socialista e 1 do Bloque Nacionalista Galego, o ditame da moción do Grupo Municipal de Esquerda Unida para a posta en marcha dun programa municipal de cesión temporal de solares privados a cambio do seu mantemento e uso comunitario. Moi ben, para a defensa desta moción ten a palabra Susana, sí. Boas noites a todos. Vou dar lectura á moción. Posta en marcha dun programa municipal de cesión temporal de solares privados a cambio do seu mantemento e uso comunitario.
Nos núcleos urbanos e rurais do noso concello existen numerosos solares ou parcelas privadas que permanecen sen uso, en estado de abandono ou cun mantemento deficiente. Esta realidade supón unha preocupación crecente para a veciñanza, xa que a presenza de maleza, lixo, ratas ou risco de incendios afecta directamente á saúde pública, a seguridade e a convivencia, especialmente cando estes terreos se atopan próximos a vivendas, centros educativos ou espazos públicos. O Concello conta con ferramentas legais para actuar diante da desatención destas fincas, a través de ordenanzas e da execución subsidiaria. Non obstante, moitas veces o problema non é só de bondade, senón tamén de capacidade. Existen propietarios que, por idade avanzada, problemas de saúde, falta de recursos ou descoñecemento da situación legal do terreo, non poden cumprir coa súa obriga de mantemento. Ao mesmo tempo, a veciñanza demanda espazos para desenvolver proxectos comunitarios, hortas urbanas, zonas verdes, iniciativas educativas ou incluso solucións temporais de aparcamento. A posta en valor destes terreos suporía unha mellora evidente de calidade urbana e cohesión social. Dende Esquerda Unida propoñemos crear un programa municipal de cesión temporal de usos de solares privados, baseado na voluntariedade e no interese común, que permita ao Concello ou a entidades sociais usar e manter estas fincas a cambio de evitar a súa degradación. Este modelo xa foi aplicado con éxito en múltiples municipios do Estado, combinando o respecto á propiedade privada coa función social do solo, o favorecemento dunha vila máis habitable, participativa e coidada. Por todo o anterior exposto é polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte moción. E, polo tanto, instamos ao Goberno Municipal a elaborar e aprobar unha ordenanza que regule a creación dun programa municipal de cesión temporal de solares privados a cambio do seu mantemento e uso comunitario, definindo os criterios de participación, os dereitos e obrigas das partes e os posibles usos permitidos e procedementos de xestión. Realizar unha campaña de información e captación de propietarios interesados, presentando especial atención aos casos de persoas maiores con problemas de saúde ou en situación de vulnerabilidade. Asumir directa ou indirectamente o mantemento básico dos solares incluídos no programa, destinándoos a usos de interese público como hortas urbanas, espazos verdes, zonas de xogo, actividades educativas, aparcamento temporal ou outros compatibles co ben común e reversibles. Promover a participación de entidades sociais, centros educativos, colectivos veciñais ou cooperativas xuvenís na dinamización dos espazos recuperados, priorizando sempre o uso comunitario fronte a intereses privados. Que o programa sexa coordinado entre os departamentos de urbanismo, medio ambiente e servicios sociais a fin de identificar tanto os solares en situación de abandono como as persoas propietarias con dificultades para xestionalos. E dar traslado destes acordos a asociacións veciñais, centros educativos, entidades sociais e tecido asociativo en xeral co fin de fomentar a súa implicación no desenvolvemento do programa. Destacar que a titularidade dos solares sería dos propietarios, porque sí que hubo xente que tuvo algunha dúbida de como funcionaría isto, e evidentemente os propietarios seguirían sendo os propietarios actuais, que simplemente suporía pois un uso que para moita xente pois sería liberarse un pouco da carga desa limpeza que a veces supón un problema para xente que xa non xente maior simplemente, xente que a mellor xa non vive no Grove e pasa aquí pois, solamente un mes ou 2 meses ao ano e que lle supón un problema manter eses espazos libres. Por outra parte, tampouco exime ao Concello de cumplir coa ordenanza de limpeza de fincas nos meses que corresponde e que suelen ser un problema tamén de, pois, eso, de plagas ou de risco de incendio na temporada seca. E pola nosa parte, pois, hasta. Moi ben, intervencións. Señor Noia. A nos parecenos unha bonita moción que vai acabar no caixón porque coincidirán con nós que este goberno non ten capacidade para levála a fin. Desde logo, conta con o noso voto favorable. Gracias. Moitas gracias, señor Leiva. Gracias por concederme a palabra. Bueno, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular queremos comenzar recoñecendo unha realidade evidente, que no noso Concello efectivamente existen solares e fincas en estado de abandono que xeran preocupación pola sociedade, os riscos para a saúde e a seguridade da veciñanza. Somos plenamente conscientes deste problema. Agora ben, consideramos sinceramente que a proposta que presenta a Esquerda Unida non é a vía axeitada. En primeiro lugar, porque debemos lembrar que a propiedade privada é un dereito constitucional recollido no artigo 33 da Constitución Española
que implican non só dereitos, senón tamén obrigas. Entre esas obrigas está a de manter os terreos en condicións de salubridade, seguridade e ornato, tal e como establece a Lei do Solo de Galicia. O Concello, como todos sabemos e somos conscientes, xa dispón de ferramentas legais suficientes para actuar. Ordenanzas municipais, procedimentos de requerimento aos propietarios, sancións e incluso a execución subsidiaria cando estes incumpren esas obrigas. O que compre é, desde o Partido Popular, e reclamamos, é que se apliquen esas ferramentas con máis rigor e axilidade. O que non compartimos é que se pretenda que sexan todos os veciños, cos seus impostos, quen asuman a responsabilidade de manter propiedades privadas. Iso sería injusto e supondría trasladar ao conxunto da cidadanía unha carga que corresponde exclusivamente aos titulares dos terreos. E temos que dicirlo tamén claramente, esta moción non é máis que outro exemplo desa obsesión intervencionista da esquerda por, quizáis, inmiscuirse na titularidade privada, disfrazando o uso comunitario o que en realidade é trasladar a todos os contribuintes unha carga, insisto, que deben responsabilizarse cada propietario. Esa bella idea do que o privado non importa, que se pode interpretar libremente, non é nin xusta, nin responsable, nin, desde logo, vai con nós. Desde o PP creemos na colaboración cos propietarios e co tecido asociativo, pero sempre desde a voluntariedade e sen que o Concello se converta nun xestor de bens privados. Apostamos por reforzar a inspección, aplicar sancións cando corresponde a fomentar convenios puntuais, pero non crear un programa xeralizado que na práctica supoña gastar diñeiro público en responsabilidades privadas. Por eso, e sendo coherentes con a nosa posición, o Grupo Municipal do Partido Popular non vai aprobar esta moción. Gracias. Moitas gracias. Pois temos que decir que desde o Grupo Municipal Socialista compartimos parte do argumento que acaba de trasladar o voceiro do Partido Popular. Sinceramente, é unha moción que non acabamos de entender. En primer lugar, algo do que se propón aquí, algo parecido, similar ao que se propón aquí, xa estuvo en vigor no Concello do Grove nos anos 2013, 2014, incluso no 2015. En aquel momento eran terrenos de colectivos, como podía ser incluso a Iglesia, que se poñían a disposición de diferentes colectivos para o traballo das hortas e algún tipo de aproveitamento. Así como naceu, morreu, non tuvo moita demanda, non tuvo moita petición. Por lo tanto, isto de que hai demanda, a veciñanza demanda espacios para desenvolver proxectos comunitarios, non sei a que veciñanzas se están referindo, hortas urbanas, zonas verdes, iniciativas educativas ou incluso solucións temporais de aparcamento, que todo eso pode estar moi ben, pero con espacios públicos e terrenos públicos. O que non acabamos de entender, e aí coincidimos co Partido Popular, é que de repente un titular privado que, bueno, non teño tempo para limpar a finca, e lle cedo ao Concello, e que o Concello, en nombre de todos os veciños, co orzamento municipal de todos os veciños, se dedique a limpar o terreo que un particular non fai. Home, primeiro, creo que incluso sería ilegal, porque eu creo que mantendo a titularidade o propietario privado, que o Concello pode investir cartos en esa propiedade privada, dubido moito que se poda facer. E segundo, e o acaba de dicir o voceiro do Partido Popular, temos dereitos, pero temos deberes. E se eu teño unha propiedade, teño deberes. E teño o deber de mantela. E por suposto que desde o Concello estamos facendo un esforzo. Temos máis de 700 expedientes abertos para limpeza de fincas. Máis de 700, e máis. Desde este mes de setembro incorporamos unha policía que estaba de baixa que se vai a dedicar exclusivamente a tarefas de disciplina urbanística e de medio ambiente, precisamente para supervisar eses expedientes e identificar os propietarios e trasladarlle a perceptiva notificación de limpeza. Cada un somos responsables da nosa propiedade privada. E en este Estado de Dereito donde vivimos, a propiedade privada, pois, como ben se decía, está recollida na Constitución.
de tal xeito que non acabamos de entender esta proposta de Esquerda Unida, que o que nos ven a decir sinxelamente é que calquer particular diga, bueno, mira, eu vos cedo ao Concello do Grove o terreo, punto 3 da moción, asumir directa o Concello ou indirectamente o mantemento básico dos solares incluídos no programa, destinándose a usos de interese público como hortas urbanas, espazos verdes, zonas de xogo, facéndolle un parque, actividades educativas, aparcamento temporal, etc. Mantendo, conservando e limpando. Polo tanto, a orzamento de todos lle cargamos as obrigas dos particulares. Pois, sinceramente, non ten moito sentido esta moción que presenta a Esquerda Unida, sinceramente. Outra cuestión é algún espacio colectivo, como estamos chegando a acordos coas diferentes comunidades de montes, que aí sí que se pode chegar a acordos para ben e beneficio de todos, pero desde logo que se diga que un terreno dun particular que por ser maior, con todos os meus respetos, ou porque viva fora do Grove, non vai estar atendendo a que o teña que limpar e, polo tanto, nada. Xa o collemos nós, o Concello do Grove, que somos de todos, yo limpamos, do mantemos, e así durante uns anos eu sigo mantendo a titularidade, sigo mantendo a propiedade do terreno, pero que o Concello se ocupe das miñas cargas. Bueno, home, sinceramente, eu creo que esta moción é un erro, esta moción non ten sentido, pero bueno, aquí está. Desde logo, nós non podemos apoiar esta moción. Este programa para propiedades colectivas se fixo e non tuvo éxito porque non houbo demanda, durante 3 anos, de tal xeito que esa demanda que aquí aluden nós desde logo non habemos, e moito menos que o Concello asuma terreos de particulares para limparllos. Bueno, creo que se isto é así, que estamos perdendo un pouco o norte. De tal xeito que, como lles anunciaba anteriormente, o Grupo Municipal Socialista non vai apoiar esta moción. Señora Millán. En primeiro lugar, pois mira, xa vou por orden. A verdade é que lle vou a ter que dar a razón a Anselmo en algunhas cousas que me parece mentira, pero vou a ter que dar. Bueno, pero de todos modos nós vamos a seguir facendo propostas, ainda que non somos xente de moita fe, xa sabe que nós non comulgamos con nada, pero evidentemente todas as propostas que pensamos que poden ser boas para o noso povo vamos a traer a esta asamblea sempre e cando consideremos que son boas para ele. Pola parte do señor Leiva, pois decir que me dá a sensación de que non leo a proposta, porque non falamos ningún momento de privatizar, nin de utilizar o chan privado para beneficio do Concello, senón para o beneficio municipal en canto aos veciños. É dicir, creo que temos concellos veciños que, por exemplo, utilizan leiras para a zona de aparcamento e a limpeza que se faise para utilizar eso como un bien propio. E, por exemplo, no Grove temos un problema serio co tema do aparcamento e habría, a mellor, pois igual que se usa a de Don Jacobo en épocas puntuales, como na festa do marisco e cousas así, sí que podría haber unha posibilidade de ter unha bolsa de aparcamento en temporada estival, que cando máis a necesitamos no Grove, con este tipo de fórmula. Evidentemente, non estamos falando de que o Concello asuma ningún gasto dunha propiedade privada, simplemente se o Concello se beneficia con ese espacio, desbrozala xa se está facendo agora cando se fai outro tipo de actividade como aparcamento, como pasa na de Don Jacobo, que tamén se fixo cargo moitas veces o Concello, e creo que non é a primeira vez que o fai. Por outro lado, felicitar o Concello do Grove se ten policía, porque levamos todo o verán sin ela. Se van a poñer agora a mirar as fincas, pareceme moi ben, espero que miren máis cousas. Bueno, como, por exemplo, pois, toda a xente que está desatendida polas tardes, que ainda que chama a policía non consigue nunca falar con eles. Por outro lado, nada, nos seguiremos insistindo en fórmulas deste tipo. Creo que no Grove xa se propuxo máis dunha vez, incluso para os aparcamientos na zona de Alexandre Bóveda, que no seu día tampouco se tuvo en conta, e si temos que volver a traela pois máis adiante. Evidentemente, o mellor na época na que vostedes intentaron facer uso público para hortos ecolóxicos non había demanda, pero constanos que a día de hoxe, por exemplo, os centros educativos están utilizando ese tipo de fórmulas e podría ser unha alternativa para darles un espacio no que poder facelo. Entón, pola nosa parte, creo que a moción, se a leron, enténdese bastante ben. Si hai colaboración, evidentemente, estas cousas salen adiante. Se non hai, pois
nada, unha proposta máis que asumiremos e que seguiremos traendo a este pleno para ver se algún día se considera ter en conta. Nada máis. Moi ben. Moitas gracias. Pois procedemos, polo tanto, a votar esta moción de Esquerda Unida. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda rexeitada por maioría. Pasamos ao punto número 8, expediente 3022/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora dos servicios de axuda no fogar. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral, celebrada o día de hoxe, ditamenouse con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida, a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servizo de axuda no fogar. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra para a defensa o señor Noia. Perdón. Sí. A exposición de motivos. O sistema público de atención á dependencia en Galicia está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ben denunciado insistentemente o BNG no Parlamento Galego. Lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes, a política da Xunta de Galicia, baixo o goberno do Partido Popular, está centrada nun modelo asistencialista e privatizador, que empobrece o servizo público e devolve os cuidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente sobre as mulleres. Na actualidade, máis de 2.000 persoas en Galiza agardan pola valoración da dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia. A media de espera sitúase nos 361 días, o que fai de Galicia a cuarta comunidade con maior atraso para acceder ás prestacións. Ademais, Galicia é o territorio que menos inviste por persoa dependente, 1.317 euros ao ano, fronte aos case 2.000 das media estatal e moi lonxe dos 2.900 euros que inviste o goberno vasco. Este infrainvestimento tradúcese en recortes de servicios esenciais, sustituídos por axudas precarias que non garanten o dereito das persoas maiores e dependentes. No primeiro semestre de 2025, o Servizo de Axuda no Fogar, o SAF, perdeu 1.026 persoas usuarias e os centros de día case 3.000. Mentres, as axudas asistencialistas incrementáronse en máis de 6.000, cunhas cantidades que non superan os 400 euros mensuais, menos da metade do salario mínimo interprofesional. O recorte orzamentario destinado ao SAF é especialmente grave. Só nos últimos 2 meses a Xunta retirou 17 millóns de euros deste servicio, 12 millóns en xuño e 5 en maio. O SAF está ao bordo do colapso por falta de financiamento, como veñen denunciando os concellos, a FEGAMP e o propio BNG. No último pleno do Parlamento, o Partido Popular votou en contra da proposta do BNG para elevar o financiamento do SAF ata os 20 euros por hora. Unha medida fundamental, non só para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e unhas condicións laborais xustas para as traballadoras, senón tamén para aliviar a carga económica que os concellos están a asumir por unha competencia que lles é impropia e que a Xunta non financia de maneira responsable nin suficiente. Por primeira vez, hai máis persoas dependentes en Galiza pagando unha residencia privada que ocupando unha plaza pública ou concertada. Máis de 7.400 persoas reciben unha axuda de entre 361 e 420 euros ao mes, mentre o custo medio dunha residencia supera os 2.000. Isto facilita que as empresas privadas absorban as axudas públicas e incrementen os precios, vulnerando un dereito fundamental. O modelo do Partido Popular persigue 2 obxectivos. Devolver os cuidados ao fogar e que os asuman de novo as mulleres. Segundo datos da propia Xunta, o 82% das persoas cuidadoras no domicilio son mulleres que, en moitos casos, teñen que renunciar á súa vida laboral para atender familiares dependentes. Fronte a esas políticas regresivas, o BNG reafirma o seu compromiso cun sistema público de cuidados que garanta unha vellez digna e os dereitos das persoas dependentes como parte fundamental do estado de benestar. O Concello de Grove non é alleo a estes problemas, mas ben sufrios como a ningún outro. Logo, diante desta situación, é imprescindible que o pleno desta corporación se posicione en defensa do sistema público de atención á dependencia e exixa á Xunta de Galiza un cambio radical nas súas políticas.
E por todo o exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do BNG somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adhesión dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta de Galiza a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do Servicio de Axuda no Fogar, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora até os 20 euros. 2. Exixir á Xunta de Galiza a reducción dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais. 3. Reclamar á Xunta de Galiza un incremento substancial do investimento por persoa dependente, ata cadar como mínimo a media estatal, co obxectivo de reforzar a rede pública de atención. 4. Instar á Xunta de Galiza a abandonar as políticas privatizadoras e asistencialistas, priorizando o reforzo das prazas públicas e concertadas en residencias e centros de día, e garantindo o dereito a unha vellez digna. 5. Manifestar o compromiso do Concello do Grove coa defensa do sistema público de atención á dependencia como pilar fundamental do estado do benestar e dereito esencial da cidadanía. E 6. Dar traslado deste acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galiza, aos grupos parlamentarios do Parlamento Galego e á FEGAMP. Gracias. Moi ben, gracias. Intervencións. Señor Otero. Nada, simplemente mostrar o apoio do Grupo Municipal de Esquerda Unida a esta proposta. Bueno, somos conscientes de que, ao final, en donde está repercutindo pues, o tema, a carga económica do Servicio de Atención ao Fogar e nos concellos, cando debería ser a Xunta quen debería asumilo, e, lóxicamente, apoiamos esa proposta. De feito, a este tal, pues, queríamos tamén aproveitar pues, a ver como está a situación do SAF do Grove, porque leva dentro do 2019 que rematou a súa concesión pues, está traballando de forma irregular, vamos a ponerlo entrecomillado, porque sempre hai fórmulas legais para facelo desta maneira, pero non é a forma correcta na que está exercendo o servicio. E tamén aproveitamos tamén para volver a reiterar a petición do informe que nos indicou en marzo de 2023 e pedido por registro no que se xustificaba que este servicio continuase continuase externo e non pasase a ser remunicipalizado, non? Temos pedido, indicar ao Concello, non temos ese documento, queríamoslo que non lo pasase, pero eso, reivindicar o traballo das mulleres de atención ao fogar e que, unha vez por todas, a Xunta asuma as súas competencias e asuma os gastos que ocasiona este servicio. Nada máis. Moitas gracias, señor Leiva. Gracias. Bueno, a ver, eu sinceramente non sei que problema ten o bloque co sector privado e os conciertos entre o sector privado e o sector público. Bueno, pero en todo caso, a marxen deso, o bloque creo que tampouco, ou neste caso o Grupo Municipal do Bloque, non tuvo en conta o que establece a Lei de Dependencia, que di que os gastos dos servicios e prestación debe asumirse ao 50% entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado. Eu nesta moción non vexo ninguna reivindicación ao Estado central. E, dende logo, a Xunta nestes últimos 15 anos avanzou bastante. De feito, multiplicáronse por 5 o número de dependentes atendidos de 15.000 a máis de 77.000. O sea, somos unha das mellores comunidades de España con mellor ratio de atención á dependencia cunha ratio de 98,4%. El dato mata el relato. Triplicamos a oferta de prazas sostidas con fondos públicos en residencias de maiores, pasando de 5.500 a máis de 16.000. Multiplicáronse por 6 o número de prazas en centros de día, de 1.000 a 6.000. Multiplicáronse por 7 o número de beneficiarios do SAF, chegando ao preto de 25.000 personas. No ano 2009 había 3.500. E puxose en marcha medidas innovadoras adaptadas á realidade e ás necesidades dos galegos, como Casas do Maior, 140 centros nos concellos menos poboados, bono coidado no fogar, máis de 22.500 persoas beneficiarias, complemento ao bono residencia, máis de 8.000 persoas beneficiarias, e un largo etcétera. Claro que hai que mellorar, en eso está a Xunta de Galicia, en eso debería estar tamén o Goberno Central, por eso
a verdade, nos extraño desconocemento que tuveron ustedes a hora de plantexar isto, porque saben perfectamente ou deberían saber que hai unha coparticipación e hai unha cofinanciación entre o Estado e a Comunidade Autónoma. E nós dependemos en boa parte do Goberno Central para estes servicios. E, de feito, respecto tamén falan de plazos de espera, tamén se está levando a cabo medidas importantes, evitando moitos trámites burocráticos que están, digamos, acelerando o que son as peticións. Co cal, como non estamos de acordo xa no plantexamento, inda que hai algunhas cousas que evidentemente se poden mellorar, sempre se pode mellorar, non vamos a votar a favor desta moción do bloque. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Respecto á moción presentada, como ben saben, nós somos defensores da necesidade de incrementar a financiación, o financiamento do servicio de axuda no fogar. Iso vémolo reclamando fai moitísimos anos e, polo tanto, hoxe non vamos a ser menos. Aquí estáse incumplindo a lei de dependencia porque que non ten que aportar un solo euro ao SAF son os concellos. E ahora mismo estamos aportando unha media, e no Grove estáse cumplindo, en torno a un 40-45% do coste total do SAF. Eso significa para o Concello Grove un importe económico que supera os 300.000 euros. A día de hoxe, nos sistemas e nas fórmulas que se están xestionando o SAF, xa estamos acadando en algún concellos 23 euros hora de coste, o cal sería totalmente inviable para o Concello do Grove. Ahora mesmo nós estamos xa pagando 19 euros, dos cuales recibimos 12,50 e a diferencia aporta o Concello do Grove. Por lo tanto, non vamos a discutir os outros puntos, pero é certo que, como se pide que se eleve o financiamento por hora polo menos hasta os 20 euros, e como iso é algo que nos vimos reclamando, vamos a apoiar esta moción que en si sola se justificaría por esta demanda. De tal xeito que vai contar co apoio do Grupo Municipal Socialista. Señor Noia, para defender e rematar, e votamos. Sí, bueno, gracias aos que desaprobala. Eu simplemente decirle algo aí ao señor Leiva. O BNG non está contra o sector privado, o que si pensa o BNG é que o que hai que defender as prestacións públicas, que deben estar en primer lugar. E creemos, vostedes non. Vostedes prefieren delegar, externalizar, sí, as prestacións, e entonces privatizar o que son os servicios. Está pasando coa saúde, coa sanidade. Está vendo todo o mundo. Hai uns poucos anos pedíamos cita para médico e había un médico ao día seguinte ou 2 días. E agora mesmo, mire usted no seu móvil a ver cando lle dan cita. Se é que está no Sergas, se non está unha Derlas ou unhas Isas ou unha cousa desas. O mesmo está pasando, bueno, cada un está con o que quere. Quero dicir que eu non estou, non é o meu caso. Non é o meu caso, créame. Non é o meu caso. Pero bueno, se estuvera, teria todo o dereito a estar, Teria todo o dereito a estar. Eu non estou dicindo nada, estou dicindo simplemente que o que está dicindo é falso. É dicir, o sector privado, para as prestacións públicas, para que chegue a maior parte da poboación, non sirve. É subvencionado polo sector público. Isto é así. Entón, o que é necesario para que as cousas funcionen como debe ser é que o sector público sexa o beneficiado dos impuestos de todos os ciudadanos e non Quirón Salud, por poñer un caso. Dito eso, o do dato mata relato, dixo usted, eu sí que lle di datos de sobra e non me vou a emplear máis. Gracias aos que votan a favor e aos que non, pois nada, a próxima. Ben, procedemos, por tanto, a votar esta moción do BNG. Moción para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servicio de axuda no fogar. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos ao punto número 9, expediente 3023/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galiza no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe. Ten a palabra o señor secretario.
Na Comisión Informativa Xeral celebrada no día de hoxe, ditamenouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galiza no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe, con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o señor Noia. Galiza viviu no pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. A desolación e a ferida aberta que esta catástrofe ambiental, social e económica deixou en gran parte do noso territorio, nomeadamente nas comarcas de Ourense, son palpáveis e exixen unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o Sistema Europeo Copérnicus fixe unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano. Mentres que a Xunta deu uns datos sensiblemente inferiores, 108.411 en agosto e 110.994 en todo o ano. Esta vaga de lumes, máis que unha praga bíblica ou unha acción atribuible solamente a mentes perturbadas, é a consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do goberno galego, tanto na prevención como na xestión da emerxencia. O modelo de loita contra o lume do Partido Popular demostrou unha vez máis o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen a coordinación necesaria, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas e en moitos casos en total desamparo. Malia o esforzo heroico de brigadas veciñanza e persoas voluntarias, a quen queremos agradecer e recoñecer públicamente o seu labor, a política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país co 70% da súa superficie arbórea. Esta vaga de lumes deixa unha lección clara: non podemos seguir como estábamos. A rabia, a dor e a indignación ante unha catástrofe que podería terse evitado deben traducirse en acción política. A Xunta de Galiza non pode seguir respondendo con silencio, resignación ou a rutina de promesas baleiras e propaganda. O uso político partidista e carroñeiro que o PP quixo facer no medio dos peores incendios da nosa historia é inadmisible. Galiza merece un modelo de monte e de rural diferente, que xere riqueza, poña en valor a nosa contorna natural e que nos protexa de forma efectiva. É por iso que o BNG defende un cambio estrutural e unha estrategia integral sobre o conxunto do territorio que teña como objetivo evitar que un desastre deste tipo se volva a repetir. Fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galiza precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural. Un plan que procure a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte multifuncional, unha prevención estrutural e eficaz e a revitalización socionómica do rural. Por lo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Grove presenta a súa aprobación polo Pleno da Corporación desta moción, propoñendo a adhesión dos seguintes acordos. Instala a Xunta de Galiza a inmediata posta en marcha dun Fondo de Recuperación Económica, Social e Ambiental Xunta-Estado para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas de ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha achega de ata 6.000 para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social coa mínima burocracia posible. Urxir a Xunta de Galiza a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas, que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e a recuperación dos solos. 3. Demandar á Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata a novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional, que xera riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. 4. Instar a Xunta de Galiza a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. 5. Exixir o reforzo e a profesionalización dos servizos de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vigilancia e a dotación de medios e equipos adecuados para o ataque a grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal do servicio. 6. Instar a Xunta a que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas da propiedade descoñecida. 7. Demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servicios, o incremento do financiamento dos concellos
e alternativas productivas sostíveis e que fomenten a movilización de terras para a produción sustentable de alimentos. 8. Demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do goberno galego, comenzando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente neglixente e por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podría terse evitado. 9. Acerirse ás movilizacións convocadas ou que se convocarán para exigir responsabilidades e apoio na reconstrucción e rehabilitación das propiedades e dos espacios rurais e naturais danados. Gracias. Gracias, señor Otero. Agora, nada, tamén indicar que o Grupo Municipal de Esquerda Unida vai apoiar a proposta, pois na meirande casi todas as propostas son compartidas polo noso partido e, de feito, teñen sido públicas nesta situación. Entón, nada, vamos a apoiar a proposta e xa teño os do PP para votar en contra. Nada máis. Gracias, señor Leiva. Bueno, gracias por concederme a palabra e, bueno, felicitar unha vez máis ao portavoz da Esquerda Unida polas seus dotes adivinatorias. Tamén me dixo que eu estaba en contra do cambio climático, que non reconocía o cambio climático, pero, bueno, como xa sabe casi máis que a min, pois nada, enhorabuena. Pero sí, esa vez acertou, mire. Mire, porque o que temos que dicir do bloque é que, mire, mentras Galicia ardía, sabe onde estaban vostedes? Escondidos detrás dunha pancarta. En vez de apoiar ao goberno de Galicia nese momento, porque xa quedará tempo para pedir responsabilidade, xa quedaría tempo. Non, ustedes, como sempre, é máis revuelto, buena pesca, non? Pois non, salulles mal cando como foi dos pellets, e como cando pasa calquer catástrofe, desgraciadamente, pois ustedes fan esa política que ño achacan ao PP, política partidista carroñera, e creo que se confundiron aquí. Estaba pensando en vostedes, na política partidista carroñera, porque é o que fan. En vez de arrimar o hombro e remar todos xuntos, nesa situación o que fixeron é facer política partidista e carroñera. En esta moción, claro que non vamos a apoiar, obviamente, porque ustedes responsabilizan casi que ao presidente da Xunta como se fora un chisqueiro ali a plantar lume. Pouco menos están dicindo eso. E din, e aparte dino textualmente, que esta vaga de lume é consecuencia directa, pero que non plantou o lume? Quen plantou o lume? Ou como se producen os incendios? E dende logo, a política que está demostrando, tal como se sobrepasaría calquera administración, tanto central, que se veu sobrepasada, como calquera administración autonómica co que pasou, porque os medios a veces son limitados, ou as previsións, obviamente, isto é casi unha causa de forza maior, que en dereito é causa de forza maior, casi é unha eximente, pois a verdade é que todo o mundo se veu superado, pero ahora estánse adoptando as políticas, as decisións, precisamente para restablecer e restaurar aos damnificados, como vostedes saben, que desde o minuto 1 se puxo en marcha a maquinaria da Xunta de Galicia precisamente para indemnizar a toda esta xente que desgraciadamente se veu coa súa casa perdida e os seus negocios tamén desaparecidos. Gracias. Moitas gracias, señor Noia. Un momento, por favor. A ver, sí. A ver, indemnizan cos cartos de todos, non indemnizan cos seus cartos. Que deberían facer, porque cando non fixeron a política adecuada, os culpables son ustedes. Os responsables son ustedes, ou ustedes non estaban gobernando. Donde estábamos nós? Onde estaba o señor Rueda? En moto por Asturias, non se acorda? Pois eu sí. Os primeiros días non lle daba nin importancia. E logo ao final eran solo matujeiras e pedras o que ardeu. Home, un pouquiño de por favor. A pancarta que hubo foi, creo que despois de que pasaran os lumes, e creo que hai 15 días, unha semana, 15 días, creo, que hubo unha manifestación un domingo na Praza da Quintana. Estamos moi orgullosos, foi un mundo de xente e máis. Foron brigadistas que estuveron loitando contra o lume. Non os que estaban con un chaleco amarillo mirando como ardía todo.
señalando a Televisión de Galicia, por certo, sabemos de que vai a Televisión de Galicia, o bonito que vai quedar despois. Nada máis, gracias. Gracias a todos os que apoian a moción. Ben, procedemos, polo tanto, a votar expediente 3023/2025, moción do Grupo Municipal do BNG. Votos a favor, abstencións, en contra, queda aprobada por maioría. Mocións de urxencia, como ben saben, e así o informamos anteriormente, traemos como urxencia a aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructuras de Bizocas. En primeiro lugar, como sempre facemos, temos que votar a urxencia e, no seu caso, despois, debatir o punto. Por lo tanto, votamos a urxencia para incorporarla ao orden do día do pleno. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben, como ben saben, levamos tempo querendo sacar adiante un proxecto de mellora e urbanización con infraestructuras deportivas da esplanada ou do espacio coñecido como Bizocas. En ese proxecto vamos a facer unha área deportiva, recreativa e de ocio, aproveitando as instalacións a infraestructura xa construída, proxecto para o cual temos unha axuda de máis de 700.000 euros por parte da Diputación de Pontevedra, que fan un montante total coa aportación municipal de máis de 900.000 euros. Temos un prazo de execución de esta obra que foi prorrogado e ampliado por parte da Diputación de Pontevedra para marzo de 2026 e non se podía tramitar a licitación porque non tiñamos aprobado este plan. O martes pasado recibimos o último informe que necesitamos, o informe favorable da Dirección Xeral de Urbanismo, de tal xeito que cumplimentamos todo o procedemento para a súa aprobación definitiva. Recibimos ese informe o martes pasado, o mércores convocouse o pleno, polo tanto non dou tempo físico e material para que tanto desde Urbanismo, Arquitecta Municipal e Secretaría fixeran os preceptivos informes necesarios para poder traer a plena, porque ademais a aprobación definitiva deste plan corresponde a competencia deste pleno. De tal xeito que hoxe, cumplimentado todo o trámite administrativo, traemos a aprobación definitiva deste PEI de Bizocas que nos permitiría, unha vez que se publique no DOGA, iniciar o procedimento de licitación da obra, que tal como lles trasladaba anteriormente, confiamos en que esta obra, o proceso de licitación se inicie neste mes de outubro e a metade no mes de novembre podamos adxudicar a obra e, polo tanto, executala e cumplir os plazos do mes de marzo. De tal xeito que traemos aquí a votación, a aprobación definitiva do PEI Bizocas. Alguna intervención? No. Sí, señor Noia. Sí, eu brevemente é unha pena que esta obra que descongestiona un esqueleto de formigón que leva afeando en torno dun instituto desde 1994, que se di pronto, fíquese moi oculto polas presas que xa son consustanciales a calquera obra ou actuación deste goberno. Con todo, congratúlame moito, xa que no ano 2014-2015, non sei con seguridade, Rosa María Blanco Castro como directiva e eu como presidente da AMPA Senxeliño do IES das Bizocas reunímonos coa comunidade de Monte de San Vicente para tratar de sacar do esquecemento ese terreo e procurar a construción ou reconstrución desa zona para uso deportivo tal e como 10 anos despois parece estar disposto a facerse. Corresponde pois a esa AMPA un graniño de area e a mancomunidade unha praia inteira. Conta coa nosa aprobación e voto favorable e os desexos que polas presas non descarrilemos. Gracias. Moi ben. Procedemos, polo tanto, a súa aprobación do Plan Especial de Infraestructuras da zona de Bizocas. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos, polo tanto, ahora a continuación ao seguinte punto da orde do día, que é rogos e preguntas. Como sempre, solicito aos compañeiros e compañeiras da oposición que queran trasladar rogos e preguntas que solicitan a palabra e por orden lle iremos trasladando e aos compañeiros e compañeiras de goberno que queran contestar que despois tamén soliciten a mesma. Señor Meis. Boas noites a todas e a todos.
primeiro lugar, quería preguntar pola situación dos cargadores de coches eléctricos, primeiro da Castelao, que parece que xa está listo, cando se vai a poñer a funcionar, cal vai a ser o seu sistema de xestión, seguindo neste tema, cando se vai a instalar o que hai previsto que se faga diante daqui do edificio da cofradía, e como sabemos que o de Alexandre Bóveda segue sendo gratuito, ata cando vai durar este tipo de xestión nos cargadores eléctricos. Segundo lugar, a oficina de consumo que se atopa aquí detrás ten un cartel na porta que avisando que está pechada ata novo aviso. Queríamos saber cal é o motivo deste peche. Volvo a preguntar un ano e medio despois de moitas veces insistir, cando van a sair as licitacións dos postos do mercado municipal. Outra que tamén levamos anos denunciando, no Alto dos Pardiños, o camiño ese que, levamos anos xa denunciando a situación desa rúa, supostamente ia ir no plan de asfaltados do ano pasado, non foi, entón queremos saber cando se vai poñer fin, porque cada vez o terreo aí estáse debilitando máis, as ervas están comendo a calle e co perigo que eso conleva. Despois, pasos de peóns. Por un lado, o de Confín, o que é a baixada das escalinatas, segue estando na mesma situación que denunciamos fai nos últimos meses. As persoas que baixan tanto para ir ao parque, a parada ou para ir ao paseo, atópanse que ao chegar abaixo, coches a un lado, coches a outro, teñen que ir polo medio da carretera, o sea, creouse un problema. Sabemos que sí, que había unha situación de inseguridade no paso de peatóns que daba hacia a Marquesina, pero é que a solución foi crear máis problemas para os viandantes, porque a maioría siguen usando esa zona para cruzar, coa diferencia de que agora o paso de peatóns non está marcado, e agora sí que é un perigo. Entonces habrá que buscar unha solución, sea un badén ou o que sea, pero que tal e como está mal. E por outro lado, paso de peatóns de Terra de Porto, que xa tamén preguntamos fai un par de meses, creo que foi, que o paso de peatóns que ven dende onde está a lavandería hacia o mar. Parece ser que fai 2 meses era tamén inviable, era inseguro, pero máis inseguro é, sobre todo sabendo que hai unha persoa invidente que vive aí, os veciños usamos ese paso de peóns toda a vida, nunca pasou nada, porque, seguimos en ver esa falta de seguridade, e eu creo que é máis inseguro que teñan que ir para cruzar 10 metros, teñen que cruzar 3 pasos de peóns por todo o Terra de Porto. Despois, na rúa Conchases, lugar da Carballeira, creo que seguimos sen facer o cambio de sentido que se dixo xa fai uns meses que se iba a facer para evitar os incidentes que aínda fai 1 ou 2 semanas volveuse a crear dun camión parado porque un veciño non quería que pasara por aí o camión, prodúcense colas e hai problemas, son recurrentes os problemas nesa rúa. Non sei a que esperamos para darlle solución a eso. Outra, como vai a revisión da garantía da obra do auditorio, como vai a revisión, como vai o estado do ascensor, que se sigue sin usar. Xa non pregunto por
o local social de Reboredo, nin polo local de Mecos, nin polas dilatacións de Alexandre, da primeira parte da rúa Alexandre Bóveda. E, por último, preguntar que, bueno, hubo varias queixas estes días, o Colexio de Valle Inclán parece ser que está sen conserxe, que é o que pasa. Nada máis, gracias. Gracias, señor Otero. Sí, boas novamente. Nada, quería preguntar 4 cousas. Unha é a situación da compra do terreo de Entre Hortas, que estaba dentro do remanente, como está esa negociación para a compra, porque me chega no fin de ano e volverán a perder os cartos. E a posibilidade de ampliar ese aparcamento. Outra, temos coñecemento de que sobre abril do 23, pois, bueno, hai unha sentencia que obrigaba a reposición da legalidade dunha obra en Terra de Porto e que declaraba ilegal a construción e ordenaba a retroacción dos expedientes que manejaba o Concello desa obra. A Xunta de Goberno dun ano despois, do 5 de febreiro, pois, bueno, acordou facer caso desa sentencia, pero a día de hoxe non fixo nada. O que derivou en que a demandante agora acabe demandando ao Concello por pasividade reiterada. É unha cuestión que pode incluso rematar nunha demanda penal por prevaricación cara ao alcalde e aos membros da Xunta de Goberno dese momento. Entón, queremos saber cal é o motivo polo que non se executou esa orde judicial. Logo, bueno, a verdad que me sorprende porque debe ser a primeira vez dende que son concelleiro que por decreto da alcaldía e de oficio se lle retira o empadroamento a unha veciña do Grove, a unha familia neste caso. Igual se concedeu mal, pode ser, non entro nesa valoración, que posiblemente sexa así, pero que despois de darse, porque existen centos de empadroamentos irregulares por cuestións do que sea, que se fixeron neste Concello, que se fan, que continúan empadroados nesas vivendas. E, en cambio, digo, mira que reviso todos os decretos da alcaldía dende que son concelleiro, e debe ser a primeira vez que se fai isto por oficio, retirarlle o empadroamento a unha familia. Queremos saber o motivo, que nos imaginámoslo, que ao final é venganza por non ter por saído adiante o propósito que tiña o Concello con esa vivenda. Entón, porque tamén temos constancia de que se están facendo impedimentos continuos para poder reformar a vivenda. Entón, non sei, unha explicación non creo que vai a ser axitada, porque lógicamente vai a dar a súa versión, pero por lo menos cando menos denunciar esta situación. E por último, o vindeiro xoves comeza o Foro La Toja, na Illa da Toxa, donde, bueno, polo xeral se soe convidar o alcalde a primeiro acto de inauguración. Queríamos saber a consideración deste goberno e do alcalde ante a presencia do ex-primer ministro israelí Ehud Olmert para o sábado. Sabemos e somos conscientes de que o ex-presidente agora é bastante crítico coa situación actual de Palestina, o que está facendo Israel con Palestina, pero non deixa de ser un asesino máis que no seu mandato ocasionou, entre outras cousas, a Operación Plomo Fundido, donde asesinou a 1.400 palestinos, entre eles uns 300 nenos e nenas e 1.000 e algo mulleres. Co cual, podía ser de outra maneira, podía ser non invitar ou tal, pero non deixa de ser unha especie de blanqueamento do xenocidio ou unha visibilización de Israel de outra maneira, co cual queremos saber a consideración, tendo en conta que este Concello se aprobou unha moción de apoio a Palestina promovida por Esquerda Unida e unha moción de rexeitamento do xenocidio e apoio a Palestina promovida polo Partido Socialista, e que derivou incluso nunha concentración pública neste Concello. E co cual queremos saber a consideración deste goberno. Nada máis. E pedir, por favor, que non se participe nese acto. Nada máis. Gracias, señor Leiva. Sí. Simplemente dúas preguntas, gracias.
A primeira é, bueno, trasládame outro día pola calle unha veciña, me comenta que pasa con a Marquesina de parada de autobús ali en Ardia, que según parece hubo un accidente, bueno, que leva bastante tempo sin restablecerse ou arreglarse. E despois esta vai dirigida ao señor concelleiro que está con móvil agora. Sí, xo sei. Si é conocedor el da conflictividade que hai na Plaza de Abastos entre varios usuarios que, según parece, hasta chegaron ao enfrentamento físico. Non sei se o sabe ou non. Queríamos saber se tomou algún tipo de medida, se abre algún expediente, e se está tomando algún tipo de medida para solucionar a problemática que, según parece, existe ou que temos coñecemento. Tamén é certo que a información é de parte de un usuario, non sabemos a versión da outra. Si, estáme recordando aquí, xa non ten nada que ver co concelleiro que me dixen agora. E quería falar do meu libro de... Sí. Sí, do Reglamento de Participación Ciudadana, que como vai. Si se está facendo algo, non? En agosto fixo un ano que presentamos. Pero bueno, nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Noia. Sí, vamos a ver. A FASAL, a Asociación de Familias con Alzheimer, organizou no Día do Alzheimer unha serie de eventos o sábado 20 de mañán. Para isto, solicitou ao Concello unha mesa, unha carpa, un punto de luz, etc. Cousas normais para desenvolver actividades, para o disfrute das persoas e para visibilizar unha enfermidade que, por desgracia, está en auxe. Ao final resultou que as organizadoras tiveron que suspender os actos da mañán, unha mesa informativa e unha actuación de cantor dorso, debido a que cando chegaron non había nada do solicitado no Concello. O Concello. Sabemos o que lles costa a asociación mobilizar xente e medios para realizar eventos. Sabemos tamén que un pouco dinámico é cando existen persoas capaces de poñer o seu tempo libre a disposición dos demais. O grave ten desto exemplos a centos e o único que se pide é que a administración este á altura e lle facilite as cousas. Non se pide máis. Cal é a razón de que se lle fallara que se lle fallara a esta asociación? En todo caso, alguén do goberno pideu disculpas polo dano dispensado. O vecindario das Bouzas exixeu unha limpeza das fincas e facer cumprir a lei de seguridade alrededor das casas que están rodeadas de matojeiras e eucaliptais. Tomáronse medidas de prevención, acudeuse onde o vecindario para saber de cerca o que se precisa, contestouse á carta que o vecindario lles enviou. En definitiva, déronse pasos para solucionar este tema, non só nas Bouzas, senón por todo o pobo. A carpa de concertos volveu situarse no mesmo sitio que o ano pasado. Vostede, señor alcalde, dixo daquela que fora un erro e faleu de proba que había que corrixir nas próximas edicións da festa. Porén, este ano volve ao mesmo lugar causando graves molestias ao vecindario máis ou menos próximo. Hai sitios moitos máis acaídos para este tipo de eventos, volver a onde estaban situados con anterioridade, máis lonxe dos edificios, ou levando a carpa a outra disposición, mesmo detrás da lonxa. Mas vostede está mirando únicamente o interese económico e pasando por riba das vidas das persoas que están alrededor, causando dano físico e psíquico. Non só as que están pegadas a elas, senón o que é todo o que vai nesa liña de casas. E a cuestión é que non se pode ocultar, porque todo o mundo o ve. Se ainda está a tempo de mover esa carpa, por favor, fajo, se está a tempo. Calquera outro lugar que escolla seguro que será máis acaído. Hai algún problema para o suministro de papel higiénico e toallas de man nos colexios do Grove? Hai fondos suficientes? Porque a min comentáronme que hai colexios que están comprando do seu pecunio tanto papel higiénico como as toallas das mans. Diz que porque non hai fondos. Pódese corroborar isto? Este sábado, ás 10:30, a Coordinadora Galega de Solidaridade con Palestina, formada por diversas asociacións, fará unha marcha desde o comezo da Rúa Castelao ata o Gran Hotel, denunciando o blanqueo do sionista Ehud Olmert, que fora alcalde de Xerusalén e primeiro ministro de Israel. Logros deste señor
Como alcalde defendeu a construción do muro arredor de Cisjordania e logo como primeiro ministro foi responsable da Segunda Guerra do Líbano e da chamada Operación Chumbo Fundido entre 2008 e 2009. Masacrou a poboación gazatí con intensos bombardeos por terra, mar e aire, provocando miles de civis mortos e feridos. Como se ve, este xenocidio non é de onte para hoxe, leva tempo xestándose. Desde este modesto púlpito rogamos ao resto da corporación que se unan a esta marcha, que nos esquezamos de siglas e como seres humanos responsables realicemos unha declaración conxunta nestes días previos que axuda a destapar este blanqueo vergoñento deste señor e da causa sionista promovida por Foro La Toja. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señora Galiñanes. Boas tardes a todas e a todos. Nada, simplemente a maior parte das preguntas que tiña, pois, comparto con meu compañeiro Anselmo Masal Anxo, de Izquierda Unida, e nada, simplemente quería preguntar como vai os arreglos do tellado da Casa da Cultura, si ten finalización antes de que veñan choivas que poida repercutir na terminación dos arreglos. Gracias. Moitas gracias. Pido aos compañeros e compañeras que queran respostar que soliciten a palabra. Si, señora Uteda, é o número 12. Eu. Sí. Despois, sí, Uteda. Señora Uteda. Despois, señor Uteda. Bueno, moi boa noite a todos e a todas. Para contestar tanto ao señor Meis de Esquerda Unida como o señor Noia. Polo tema, en primeiro lugar, do conserxe de Valle Inclán, que a anterior conserxe rematou o día 24 de setembro, a semana pasada. O que pasa é que ela pideu 3 días por asuntos propios, rematou realmente o día 19, pero hasta o 24 tiña contrato. O 25 tiña que empezar a nova conserxe e temos unha bolsa de emprego onde temos conserxe, pero por un trámite administrativo por retrasase un pouco. Esperemos que nesta semana quede eso resolto xa. Pero, bueno, non foron tantos días como parece, porque eso estuvo 3 días, pediu 3 días xuntos por asuntos propios, que é totalmente, vamos, legal, e por eso está un pouco máis de tempo, pero, bueno, non o deixamos de lado, estamos con eso, pero falta un trámite administrativo e esperemos que moi pronto se reincorpore xa a nova. E con referencia ao tema das toalliñas, eso é un centro escolar. Eu falei cos directores dicindo que agora mesmo, ata o día de hoxe, que viña o PIE, pois sí que teñamos falta de recursos. É un centro que ben podía poñer ese centro, ese material, e despois nos compensalo. Pero, vamos, non o fixo porque a información que eu teño a través de pais da AMPA e que manda avalares dicindo que manden toallas da casa aos rapaces para limpar as mans. O sea, non están repoñendo. Agora, a partir de mañá, que xa teño eses fondos novos, pois voulle a dar todo ese material, pero vamos, creo que tampouco non é unha cousa como para denunciar. É cuestión de días e é un único centro, os demais ninguén pideu ese material, o mismo centro o pon, porque teñen partida da Xunta de Galicia para os centros, para actividades e para material. Quero decir, creo que tampouco non é tan grave a cousa, pero bueno, cada un queixase do que se queixe, punto. Pero que non se preocupe que a partir de mañán van a ter ese material. Vale? Moi ben, moitas gracias. Señora Uteda. Boas noites a todas e a todos. En primeiro lugar, quería contestar a Anxo Mei de Esquerda Unida sobre o tema das plazas vacantes que hai na plaza, tanto casetas como bancadas. A verdad que por esta consellería xa se fixo o borrador, está todo listo e preparado, e estáse pendiente, bueno, pois de facer os trámites para publicar, porque ten que estar expostos no BOE un mes, creo que non falta, pero o traballo xa está realizado desde hai uns días. E sobre Pablo Leiva,
que, bueno, o teléfono na man tamén é información, non teño nada. Hai un momento usted tamén estaba co teléfono na man, xa no, de verdad que non, tamén, señora Outeda, bueno, vale, Pablo. No, home, non me chistou eso, o detalle de ser co teléfono na man. Vale, por eso din. A ver, sobre o tema de se me consta dos posibles enfrentamentos que hai na plaza. Eu que se me podo informar é que no que a mí me consta, verbalmente hubo enfrentamentos fora da plaza, no exterior da plaza. Do que a min me consta. En algún enfrentamento que hubo, enfrentamento verbal. Unhas palabras que, bueno, son dous puestos que están un frente ao outro, non vou dar máis información, polos motivos que sexan, bueno, pois parece ser que non hai moi boa relación aí. Pero enfrentamento na plaza, cando hubo ao principio algún posible enfrentamento, se atuou que estuvo ali a policía. Fora, parece ser, porque a mí me consta, e me dixo unha parte, que se tuvo que acudir a presentar a denuncia, non sei se foi a Guardia Civil en Sanxenxo ou algo así, que non grave que non había, e se tuveron que se foron chamados pola xusticia para mirar eso. O que a mí me consta por parte de unha persona. O que sí teñen claro é que non vamos a intervenir nos temas personales. Se o tema influye no funcionamento interior da plaza, sí que estamos ali, para iso hai un cargado, e máis estou eu que visito a plaza. Este verán teño que reconocer que non iba todos os días, pero sí 3 días á semana se iba, e calquer cousa sí estamos ali atentos. Por lo tanto, problemas particulares o terán que resolver entre eles. Problemas internos na plaza está a Consellería de Mercado. Vale. Moi ben, gracias. Señora Galiñanes. A ver, sí. Boa noite a todos, pois respostando a señora Galiñanes tamén en relación ao tellado da Casa da Cultura, o quitar a tella existente o querer efectuar a reparación que estaba plantexada, veuse que o alero da propia Casa da Cultura, onde a zona dos soportales tiña uns daños na estrutura que había que reparar antes de poñerlle a cuberta. Entonces, pois, houve que acometer esta reparación, xa está lista o que é a reparación do alero, bueno, había que esperar uns días que asentara, que fixera o material que botaron que tuvera o seu tempo, nada, próximamente procederán a tapar todo o tellado como estaba previsto, pero houve que facer unha reparación a maiores que non estaba prevista, de aí o retraso. Moitas gracias. Ben, gracias. Señor Parada. Hola, boas noites. Nada, teño por comentar por aclarar o que pude pasar con a Fasal e a xornada que tiña ese día. Digo, a verdade é que, a min polo que me dixo Alba Vasallo, unha das traballadoras, que ao mellor meteron demasiado tarde por rexistro, dixe que non tería eso que ser o maior problema, porque só meteron 5 días antes. A min non me chegou esa demanda, entonces algo debo fallar aí no expediente de apertura ou así, porque ni a policía sabía nada. Pola tarde tuve que chamar a policía porque actuaban aquí os firras e non tiñan constancia. Entonces non sei que problema pudo haber a nivel comunicación, a nivel informático, que nadie estaba ao tanto. Pola tarde eu chamei a policía, veñaron a abrir e a pechar, e se eu fora coñecedor, abriríalle eu, e incluso das carpas son de deportes e se lle baixarían, pero a verdad que non sabíamos desta demanda. A min chamoume Alba personalmente ás 12:30 da mañá de ese día, e que non seguía adiante coa actividade porque se iba a retrasar, aínda que nese momento lle baixáramos o material, que se iba a retrasar moito. Pero non sei que problema pudo haber. Está, por suposto, que lle pedín perdón nese mismo momento ás 12:30, tampouco era, non mo pedía modo crítica, sino que nos entendemos ben, e a verdade que foi unha pena, porque eles mobilizarse fora do seu horario de traballo tamén lle implica perder tempo e oportunidade, como decía Anselmo, de visibilizar este sector.
as desculpas foron dadas no momento e repito, as ahora que nos desculpamos polo erro que pudo haber, pero non sei en que momento esta petición non chegou a... Porque normalmente, aparte de chegar almacén, policía, suele chegar tamén aos concelleiros, e a mí non me chegou, non sei se a eles, ou se ao almacén chegou, a policía seguro que non, porque falei co jefe de policía, non tiña notificación nese momento. Moi ben, moitas gracias, señora Domínguez. Gracias a todas e a todos. Gracias. Con respecto aos cargadores eléctricos, tanto de Castelao como da Cofradía, que ven cun fondo europeo gestionado pola Mancomunidade, salieron a concurso e ganounos Endesa, creo recordar, e están pendientes de... Un está totalmente rematado, pero imagínome que están pendientes de algún tipo de permiso de industria para conectalos ou algo así, e o daqui de diante da Cofradía están pendientes de portos. Desde que se solicitou, pois, bueno, están aí mediando por unhas tasas e creo que xa se abonaron e esperando a que... Con respecto ao Alto dos Pardiños, estuve esta mañán coa arquitecta pola zona e trataremos de darlle unha solución. Os pasos de peóns que faltan por pintar, faltan, ademais deses pasos, algunhas plazas de persoas con mobilidade reducida, marcar ben as plazas de aparcamiento, pero hasta a semana pasada hubo moitísimo tráfico e non parecía axeitado, non pintaron as cousas principales e esperemos a que, en canto pase a festa e haya un pouco máis de mobilidade de vehículos e eso nas plazas, que poidamos cerrar por zonas e proceder ao seu pintado. A Marquesiña de Ardia, efectivamente, foi un coche, hasta hai moi pouco tempo non tuvemos resposta do seguro, pero aínda así están en contratación, xa hai outras 3 máis que facían falta para outros lugares do pobo. Con respecto ao tema das bouzas, si, eu falín con varios veciños, puxeme en contacto con varios veciños que xa tiñan algunha carta para lembrarse de novo, e a igual que noutras zonas, como ben recordou o alcalde noutro punto do pleno, pois agora mesmo acabase de incorporar a semana pasada unha policía que se vai a encargar de notificar máis de 700 cartas para veciños de denuncias por ter as súas propiedades en moi mal estado. Pouco a pouco irán chegando e irase facendo. Parece que non me queda nada pendiente. Se hai algo, por favor, recordemos. Gracias. Ben, pois procedo, polo tanto, a contestar as cuestións trasladadas e que quedaron sin resposta. A oficina de consumo, bueno, está pechada porque o xente de desenvolvemento local que xestiona esta oficina está de baixa desde o mes de xuño e pensamos que, polo que nos traslada, non, incluso antes do mes de xuño, leva unha baixa de longa duración e vamos a ver se somos capaces de sustituíla. Como ben saben, sustituir ou cubrir baixas na administración pública pois non é doado, nin sobre todo rápido, e esta é a razón pola cal a persona que leva esta oficina, pois estando de baixa non podemos atendela. Respecto a Conchases, é certo que o xefe de policía, estamos falando da posibilidade de cambiar do sentido detrás da rúa do Froiz, o que sale pola Carballeira. Confiamos en que en breve sexamos quen hai que facer alguna modificación na saída hacia Alexandre Bóveda, que é o que nos está retrasando un pouco o cambio de sentido desa zona para poder intentar, sobre todo, desviar os vehículos pesados e que non pasen por ese tramo tan estreito de Conchases.
Respecto á garantía do auditorio, é certo que temos encargado co director de obra e o redactor do proxecto un informe para reclamar á empresa que resolva e solvente os problemas estruturais de execución do auditorio. Ahora mesmo están no procedimento de valorar económicamente cal son todas as arranxos que teñen que facer, entre eles, por suposto, o ascensor. Confiamos en que seguramente ahora no mes de outubro teñamos ese informe e, polo tanto, lle reclamemos á empresa a subsanación, como digo, de todos estes problemas estruturais que se poden detectar desde ese momento. Co tema do local social de Reboredo e a súa fachada, pois estamos tomando as medidas técnicas a arquitecta municipal e coñecedora e buscaremos solucións. E co tema do local de Mecos, pois é certo que aí temos que continuar o procedimento de rescisión do contrato coa empresa, porque, como é coñecido público por todos, estamos nunha situación totalmente débil. Ahora é un procedimento que vai levar o seu tempo. Entre hortas, eu pedinlle á arquitecta municipal que fixera unha tasación dese terreo, porque na outra ocasión, nas conversas que tivemos, a distancia que tiñamos a propiedade e o concello en canto a propostas económicas era bastante diferente, había moita distancia, e a ver se somos capaces a través dunha tasación pois intentar chegar a un acordo. É certo que a propiedade tamén había quedado en que nos presentaría unha tasación que ao día de hoxe pois non conocemos. Respecto á reposición da legalidade de Terra de Porto, eso todo é unhas solucións técnicas, hai unha sentencia que, por suposto, estamos obligados a cumprir, se está cumprindo, se solicita ao promotor que presente un proxecto que se axuste á sentenza, sei que a arquitecta municipal está en Ribadelo, os tempos e os plazos que temos na administración local son os que son, e, desde logo, que non lle quepa dúbida a ninguén de que se vai a cumplir a sentencia, creo lembrar, do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, de tal xeito que, como garantes da disciplina urbanística, así o imos facer. Sei que se está traballando en esa cuestión e confío que o promotor en breves presente o proxecto para axustalo e cumplir esa sentenza. Me sorprende un pouco que me traslada o voceiro de Esquerda Unida sobre o empadroado do Concello do Grove. Primeiro, se nós somos coñecedores dunha regularidade, que pensa que temos que facer? E se vostede é coñecedor como concelleiro de centos de irregularidades, que fai que nos denuncia? Debería de facelas, porque aquí fala vostede de centos de irregularidades en empadroamentos. Nós actuamos de oficio porque o persoal que leva todo o censo e empadroamento do Concello do Grove nos advirteu que facía 6 meses que se había levado un empadroamento, que a raíz das propias declaracións públicas da persoa interesada recoñece que está empadroada nese inmoble. Vostede cree que ese empadroamento está ben feito? Cree que está ben feito ese empadroamento? Calquera dos veciños e veciñas do Grove e calquera dos que estamos en esta corporación defenderíamos que esa vivenda está habitable. De feito, por que hoxe en día non está utilizada e non está habitable? Porque non cumple eses requisitos, verdad? Polo tanto, sendo coñecedores, non pola nosa acción de oficio, equivócase, polas propias declaracións da interesada que fai pública que está empadroada aí fai meses, lóxicamente, sendo coñecedores desa irregularidade, tenemos que tomar medidas. E foi o que se fixo, nada máis. Se hai máis irregularidades, encantados de que as denuncie. Pero me preocupa moitísimo o que vostede acaba de dicir, que é consciente dos impedimentos continuos que se lle están provocando para non darlle licencia. Pero vostede que pensa? Que isto é, me van a permitir a expresión, que igual non é máis citada, unha república bananera? Pero de verdad, leva vostede moitísimos anos como concelleiro e ten que saber que aquí todas as licencias urbanísticas, todas pasan por 2 trámites fundamentais, que é informe, en este caso da arquitecta municipal, e posteriormente informe do xurídico, do secretario. A partir de aí vai a Xunta de Goberno e se aproba. A día de hoxe non hai ningún deses 2 informes, ningún, preceptivos.
obligatorios. Polo tanto, sin eso non se pode levar esa licencia á Xunta de Goberno. Polo tanto, que me diga vostede impedimentos continuos, impedimentos a que se refire? Porque, desde logo, o que destila a seu comentario pois non é nada positivo. E vostede, desde logo, sí que ten que coñecer cal é o trámite administrativo para dar e otorgar as licencias. E o primeiro que hai que facer é presentar un proxecto que cumpla con normativa urbanística, e vexo que, como vostede asenta, está convencido de que ese proxecto cumple. Pois xa sabe máis que a min, porque eu ese proxecto non conozco, porque non é a miña labor conocer ese proxecto. Quen ten que coñecer ese proxecto, informalo e avalialo é a arquitecta municipal. E volvo a repetirlo, para que quede claro, se a día de hoxe non hai ese informe, estou convencido, conocendo a arquitecta, é porque non cumple os requisitos urbanísticos para darlle licencia. Ni máis, ni menos. Por lo tanto, todo demais suspicacias e rumoroloxía, pois para outros ámbitos. Para aquí, para o pleno, desde logo que non, porque somos moito máis serios que todo eso. Vou a deixar para o final o tema de foro La Toja na Illa da Toxa. O reglamento de participación ciudadana, pois xa non teño excusas, excepto que non iniciamos porque estamos como estamos a nivel de técnicos e, polo tanto, vamos a propoñer. Eu, de feito, lle convido que se son vostedes capaces de presentar un borrador, nós estaríamos encantados de poder discutilo e falalo. E, polo tanto, de verdad que yo solicito que presenten por rexistro e nos sentamos e seguramente avanzamos e adiantaríamos traballo. Yo teño que reconocer. Respecto ás carpas de concertos, eu ano pasado non dixen que a carpa de concertos fora un erro. O que dixen, e ademais se debateu aquí, creo recordar, que o que fora un erro fora a concesión da cafetería nas condicións que se levou adiante e que se xestionou. O gran erro ano pasado foi a cafetería e todos os problemas que xerou. Sí que son consciente, non dixen que foron erros, son consciente que do volumen dos concertos do Marisco na nova ubicación da carpa xera molestias a algúns veciños que así o trasladaron. Certo é que a maioría cos que eu falei se queixaba máis da cafetería que dos propios concertos. Polo tanto, que medidas correctoras vamos a tomar este ano? A cafetería vai a pechar ás 12 da noite, moito antes incluso non pode emitir música. Os concertos do Marisco de luns a xoves antes das 12 da noite teñen que rematar, Os do fin de semana estamos traballando e xestionando para que ás 2:30 da mañán rematen, igual que calquer horario, por exemplo, de un bar ou dunha terraza de un bar. Polo tanto, venres, sábados e domingos que os concertos rematen a esa hora, para cumplir os horarios que serían de bar, cafetería ou terraza, e ademais estou pedindo á produtora de todos os concertos que se controle na medida do posible, e así hai que facer un esforzo no volumen do son. De tal xeito que seguramente non vamos a eliminar totalmente, pero creo que en canto aos problemas de unha posible contaminación acústica vanse a reducir enormemente, sobre todo de luns a xoves, clarísimamente, e de cara ao fin de semana tamén. Polo tanto, sendo consciente de que calquer evento musical que se celebre na Praza do Corgo sempre vai a molestar aos veciños e veciñas que viven no Corgo, iso é ineludible. Non temos outro espacio onde celebrar a Festa do Marisco, San Martiño, Carmen ou calquer outra actividade, por exemplo, os xoves musicais do verán. Ahora, que vamos a tomar medidas para intentar reducir ao máximo o impacto e a molestia? Sí, ese é o noso compromiso. E a partir de aí vou a unir a resposta tanto da presencia do exministro israelí no foro que se celebra a partir deste xoves na Illa da Toxa. En primeiro lugar, non sei se teñen dúbidas, pero desde logo non teño dúbidas ninguna na posición que me atopo personal e políticamente respecto ao xenocidio que se está cometendo en Gaza.
E creo que con esta frase acabo de resumir o meu posicionamento. E creo que o Grupo Municipal Socialista así o ten feito, respeto, ademais, que a última moción aprobada en defensa do povo de Gaza e en contra do xenocidio que está a cometer Israel e Netanyahu contra Gaza foi unha moción do Partido Socialista e fixemos ademais varias concentracións aquí. Polo tanto, creo que o noso posicionamento non ten dúbida. Eu teño consultado moito estes días respecto á cuestión. Creo que o posicionamento do Goberno de España tampouco ten dúbida e creo que é un dos exemplos a nivel internacional respecto a un posicionamento tan claro, riguroso e firme respecto ao xenocidio que se está a cometer en Gaza. Pero hai ministros do Goberno de España que van a participar en este foro. E eu consulteino con moitas fontes e, sinceramente, bueno, pois me xeraba algunha dúbida, pero ahora mismo teño claro dúas cuestións. Primeiro, o acto inaugural é os xoves, donde ven o rei e verán ministros, virá o presidente da Xunta, e eu, como alcalde do Grove, teño que cumprir con meu representación institucional. Aí estou representando a todos os veciños e veciñas do Grove. Cuestión aparte é declaracións que poda facer, pero institucionalmente e protocolariamente me vexo na obriga de estar ali. E por outra parte, me xera moitas dudas porque habría que analizar moi profundamente as decisións deste primer exministro israelí, pero certo, e vostede mesmo o dixo, é que o seu posicionamento actual é que está en contra de Netanyahu, está en contra do xenocidio que está levando adiante Israel contra o povo de Gaza, é un dos grandes defensores de que isto só se resolve recoñecendo os dous estados, Estado de Israel e Estado de Gaza, por certo, unha vía que eu personalmente tamén apoio, e me parece que polo menos alguén que tuvo ese cargo, que é israelí e que ahora mismo defende ese posicionamento, creo que ao menos hai que escoitalo. Insisto, este é o meu posicionamento personal e político. Creo que hai que escoitalo. Por qué? Porque os que estamos en contra dun xenocidio e do uso da forza para resolver calquer problema, a solución non é máis guerra, ni máis conflito, ni máis enfrontamento. É o diálogo e a negociación. Non será o primeiro caso, creo que aquí en España temos varios, en que alguén, cando tomaron unhas decisións no pasado, e agora toman outras. Podía falarlle de ministros franquistas que na transición apoyaron a Constitución, entraron no xogo democrático e me parece que é un exemplo. Pero podía falar tamén de ETA e de Bildu. Membros de ETA e partidos políticos que apoyaron a ETA e dentro do xogo democrático está Bildu que defende o xogo democrático e a democracia e, polo tanto, eu penso que con Bildu sempre hai que sentarse a falar. E con ese é o meu posicionamento, creo que tamén hai que escoitar o sábado o primer ministro israelí, porque se defende un Estado de Palestina, se defende un Estado israelí, se defende e critica a Netanyahu, di que o que se está cometendo é un xenocidio, e aboga que a paz só pode vir desde a negociación do recoñecemento dos dous Estados, eu eso o firmo, o asino. E, a pesar do que son moi consciente do que estou dicindo públicamente, creo que temos que apelar a esa capacidade de negociación, porque creo que é a única forma de solucionar isto. Curiosamente, cando hoxe Netanyahu e Trump acaban de ofrecer 20 puntos para a paz en Gaza. Nos teño leídos porque iso acabo de publicar agora, pero, bueno, miedo me dá. Entonces, a ver que pasa aí. De tal xeito que teño moi claro cal é o meu papel como alcalde, polo tanto, os xoves vou estar ali. A partir de aí, por suposto, que eu apoio as manifestacións a favor de Palestina, en contra do xenocidio de Israel, e aquí, por sorte, en este Estado democrático onde todos vivimos, o dereito é un dos dereitos fundamentais recollidos na Constitución. Polo tanto, a liberdade de manifestación faltaría máis. Eu apoiei as manifestacións contra a Volta Ciclista a España, totalmente as apoio. Respecto do sábado, pois sí que teño bastantes dudas, non yo vou a discutir, pero, bueno, como intento poñer sempre en riba o meu espírito democrático, penso que a democracia se basa
basea na negociación, e se non fora así seguramente o mellor en España, e xa sei que se pode criticar, que por certo todo se pode cambiar dentro da democracia e coas maiorías, a Constitución e todo o demais. Pero é certo que neste país hubo o que se chama unha transición que nos permite nos últimos 45 anos vivir a todos en este estado e en este marco xurídico. E se aí non houbera negociación e de un bando de outro, de un lado de outro, políticamente, ideolóxicamente, non se cedera, posiblemente non estaríamos onde estamos. Por lo tanto, creo que, bueno, con todas as dúdas do mundo, é verdad, con todas as dúdas do mundo, pero eu sí que lle daría un voto de confianza e o beneficio da dúda ao ex-ministro israelí e me gustaría escoitar a ver que o que di e se realmente apoia esa liña. Se iso é así, pois benvido sexa. E se non é así, pois habrá que denunciarlo públicamente e decir que forma parte dese xenocidio. Parece que últimamente eso non é así. Sin máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias, boas noites.